novas tecnoloxías cada vez teñen máis importancia para xestionar as ganaderías, tanto no caso de monitorización de actividades do gando, para así poder detectar enfermidades, anticiparnos cando hai celos, problemas no parto, tamén en canto a xeolocalización, en ganaderías en extensivo e semi-extensivo, tamén para aportar trazabilidade ás producións gandeiras e tamén para levar unha xestión da explotación de forma digital. Rumio en concreto, aparte de ser un xeolocalizador, tamén recoñece en tempo real as actividades que fai o gando vacún. En concreto, sabe se o animal está descansando, rumiando, camiñando, pacendo e tamén xogando ou comendo. Estes datos vai nos rexistrando e vai comparando co que ten anteriormente e así o que fai é poder detectar posibles celos, partos complicados, enfermidades das vacas ou outras situacións que son anómalas e que el detecta que o comportamento cambia. A posta en marcha do sistema é moi sinxela. En primeiro lugar, o que hai que facer é instalar a antena, que ben pode ser autónoma cunha placa solar ou enchufada. Nese momento xa se poden empezar a colocar os colares, simplemente é colocalo no animal e olvidarse, porque ao levar o panel solar non vai haber que facer cambios de baterías nin preocuparse nese aspecto. Únicamente os hai que cambiar pois se se quere monitorizar a outro animal ou se houbera calquera avería propia de calquera sistema tecnolóxico. En canto ao uso da aplicación, está deseñada de forma que sea moi fácil, incluso xente que non está moi habituada ás novas tecnoloxías acaba séndolle sinxelo de usar, non está sobrecargada con datos que non aportan información no traballo diario, simplemente vai ser intuitiva e darnos a información que necesitamos. O sistema de monitorización é moi versátil, adáptase tanto a gandeirías que teñen un gran número de fincas pequenas, como outras que manexan grandes extensións, como en zonas de montaña. Así, temos dispositivos colocados en múltiples explotacións de Galicia, en zonas como Extremadura, que as condicións cambian bastante, ou incluso nos Pirineos. A verdade que estamos moi contentos, sobre todo na geolocalización, que temos as vacas moi controladas, sabemos en todo momento onde se encontran. Se algunha vaca se nos bota fora ao momento de acabar de vela, como ten pasado, xa nos manda un alerta ao móvil. E, calquera momento que onde esteñas, miras o teléfono e sabes onde tes as vacas e como están. Sabes se están pacendo, se hai algunha enfermedade ou calquera cousa, estamos moi contentos nese sistema. Danos moita tranquilidade. En calquera momento, incluso se estás na cama e se te acorda que tes unha vaca para parir ou calquera cousa, cos movimentos da vaca sabes como está a vaca nese momento. Na detección de celos, moitísimas veces xa saltan as alarmas directamente un momento antes de que o toro a cubra, que para min é unha cousa moi importante, porque hai vacas que queren inseminalas por problemas de consanguinidade ou por problemas en toros con partos ou o que seña, e permíteme poder inseminalas xa antes de que eu a vexa. Os dispositivos son moi resistentes, de feito nunca houve unha rotura, funcionan perfecto, non houve un collar que deixara de cargar, nin que...